primeiro agradecer a alcaldesa, tamén a Jorge Cubela, que está hoxe con nos, tamén aquí gracias ao artista que podemos ter esta magnífica exposición e alfombras andantes. Unha exposición que hoxe comeza aquí en Pontareas, e unha exposición que na que participan hai traballo dos 25 artistas, tanto nacionales como internacionales. Artistas que mostran unha riqueza da diversidade e, sobre todo, da creación actual. Entre eles atopamos tamén a galega Carmen Touza, González Selles, Luis Carne, María Xosé Díaz ou Paula Caballero, xunto a artistas procedentes, como decía, de outras comunidades de España e tamén de países como Venezuela, México ou Xapón. Tamén temos que destacar a participación dunha artista nosa veciña Uxía Loureiro, que ten esa obra que temos aí diante, que forma unha forma de expresar o noso corpus. Tamén que quería aproveitar para decir que mostramos tamén non só estas hormas, sino tamén temos zapatos ou zapatillas de deportes de xente tan emblemática como Pau Gasol, Mar Márquez, e demais, que depois no percorrido nos enseñaran un pouquiño todo o potencial que temos aquí neste espacio, que parece pequeno, pero é bastante grande. E quería aproveitar tamén para decir que arrancamos tamén con un curso tamén de fotografía que será impartido por Caque Regueira, e que a idea un pouco tamén é plasmar o corpus que temos aquí en Pontareas. E intentaremos facelo tamén todo isto cos centros escolares, como facemos con todas as actividades que se realizan aquí en Artistea, e se fai falta, tamén nos sempre apoiamos con un taller de actividades para complementar o que están vendo aquí en Artistea. Decir que esta exposición está aberta hasta mediados do mes de xaneiro, do 26, desexar que sexa todo un éxito, porque a verdade a quinta é maravillosa e nada, simplemente agradecer que esténdes aquí todos. Gracias. Bueno, moi ben, boas tardes. Sempre o digo cando veño a Pontareas, e hoxe non vai ser menos, que o concello da provincia que máis visito. Eso quere dicir, como diputado de Cultura, o reconhecemento que facemos dentro do goberno provincial da grande actividade cultural e do dinamismo cultural que ten a vida. E, polo tanto, benvidos todas e todos a esta inauguración. Felicitarte, Ramón, Nava, a Fundación e ao Concello por esta maravillosa obra, por este maravilloso traballo, que ademais é algo tan multidisciplinar, novedoso, pioneiro, é algo que conxuga perfectamente a creatividade coa arte contemporánea, con algo tan identitario da vida de Pontareas, como tamén de todo o condado Pradanta, como son as súas alfombras, e, polo tanto, eu penso que é algo que van a disfrutar todas as veciñas e todos os veciños. Benvidos tamén, ves os representantes das asociacións culturais, de fundacións, está tamén aquí Donato, que é a élite do deporte nacional e mundial, ten unha parte moi significativa aquí, porque o que mestura e conxuga e une esta obra e a horma dun zapato e, artistas tan importantes, deportistas tan importantes como Iker Casillas e Rafa Nadal cederon algunhas das súas zapatillas para poder, promover todavía máis a valoración desta obra. E, polo tanto, dende a institución provincial, unha vez máis, estar nesta residencia de artistas, Artistea, que é a única e pioneira en toda a provincia, algo que permite que dende distintos ámbitos da cultura, algo que é super transversal, se poden levar a cabo aquí formacións e distintas actividades e, polo tanto, unha vez máis, hai que recoñecer a labor que está facendo o Concello, que hoxe permite que Ramón, coa súa fundación, que se pode expoñer aquí esta obra durante as próximas semanas e, polo tanto, ten cabida, crea vida e crea riqueza. E crea riqueza cultural e promover a maior parte dos valores que aspiramos como a sociedade, que é a búsqueda da paz, da armonía e, sobre todo, dun mundo máis próspero, que nos tempos nos que estamos non está de máis reivindicar. Nada máis, Ramón, despois máis polo miúdo, explicará todo. Eu xa tive o privilexio antes de facer un pequeno percorrido con el, que me explicou todo moi ben, e eu volverei a ter a oportunidade coa explicación para todos. Noraboa, aquí estaremos cada vez que se nos convide, porque valoramos moi intensamente
a labor que se fai dende o eido cultural por parte do Concello de Ponteareas, que nestes momentos, pois, bueno, todos podemos recoñecer en construcións como estas, que seguro que dende o punto de vista arquitectónico levarán algún premio en algún concurso que promova o COAG, o Colexio de Arquitectos, e é algo que está aberto a todo o mundo. Creo que aquí non se lle nega a ninguén a súa participación e, polo tanto, dende proxectos consolidados como este a os máis noveis, pois seguro que van a ter aquí cabida e un espacio maravilloso. Boas tardes e aproveito para felicitarlles a todos as festas de Nadal. Gracias. Moi boas tardes a todos e a todas e moitísimas grazas por estar aquí. En primeiro lugar, lóxicamente, agradecer a Ramón a súa exposición e o seu cariño polo meu concello e sobre todo por querer traer aquí esta escolma da súa colección que ten de todas esas formas de zapatos e todos eses zapatos de xente coñecida e recoñecida e sobre todo que dan a volta casi a todo o mundo, non? Porque non só aquí en Galicia, senón que tamén saiu máis alá das nosas fronteiras. A Ramón, coñecino no Xacobeo, precisamente. El comenzou a súa fundación e esta exposición no ano 2010, se non me lembro mal, cando era o primer Xacobeo, despois de moitos anos, e a partir de aí, o seu cariño, o seu mimo pola arte, sobre todo por algo tan singular como son estas hormas de zapatos que teñen a facilidade e a singularidade de combinalo con aqueles sitios onde se fai a propia exposición, en este caso, o que estamos aquí a desfrutar é a combinación con a nosa arte floral, esa festa declarada de interese turístico internacional, ben de interese cultural como son as nosas alfombras de flores que levan máis de 180 anos de vida, que teñan registro oficial, pero sabemos que hai moitísimos anos máis que se foi heredando de xeración tras xeración e sobre todo con esa influencia entre os máis cativos ata a xente máis maior, que nos propios portais van trasladando a súa tradición, maneira de facer, sobre todo de ensinarnos a todos como son ese mimo cariño. É unha obra tan desinteresada como é as alfombras de flores, son ese arte floral anónimo que ninguén quere ser protagonista, senón que o que quere é facer esa homenaxe ao Corpus Christi, ao Santísimo día da procesión, que despois de 21 días sacando follas tras follas, recolectando todo ese material, en realidade creamos esa obra tan maravillosa. Por que conto todo iso? Porque ademais da exposición que ten que ver con esta fundación andante, con esta exposición de hormas de zapatos e con esta exposición das alfombras florais, para nós é en realidade algo importantísimo, este espazo o que quere transmitir, xa que temos a fortuna de ter esa obra inmaterial que está como candidata a Patrimonio Mundial da Humanidade, as alfombras florais, o que queríamos con este edificio era darlle a oportunidade a todos aqueles artistas emerxentes, artistas consolidados que aquí queran convivir e vivir durante unha semana, 10 días, 15 días, un mes, dependendo da residencia, facer as súas creacións, investigacións ou impulsos da súa creatividade. Xa tivemos máis de 5 residencias artísticas. Outro día o que fixemos grazas á Deputación de Pontevedra foron unhas xornadas tanto no Museo de Pontevedra como aquí, para falar e para reflexionar un pouco que quere decir esas residencias artísticas. O que me gusta decir é a recuperación de que hai moitísimos anos visionarios como eran os deputados provinciais da Deputación de Pontevedra, daban unhas bolsas para darlle oportunidade a grandes artistas como poden ser Rebeliano Soutullo, que é o noso grande compositor aquí en Ponteareas,
ou Antonio Palacios, pois que tiveran a oportunidade de facer realidade a súa creación. E así foi, son grandes artistas recoñecidos e o que queremos con isto é dar oportunidade tamén aos nosos artistas, non só daqui da zona do Condado de Paradantas, senón de toda Galicia e a nivel nacional, que queran participar nestas residencias e, por suposto, como é na residencia artística, tamén aprender toda a sociedade, todo o noso pobo, toda a nosa vila, de a creatividade que poda xurdir aquí. E por iso, pois, agradecida de darnos a oportunidade de que a xente do noso concello pois disfrute, sobre todo porque o combinamos sempre tamén con esas visitas escolares, ademais que se combinan con eses obradoiros que teñan que ver con a exposición que aquí traemos para poder pois disfrutar, que teñan pois esa iniciativa de poder crear as súas obras ou que vayan aprendendo do que aquí sucede. Pola miña parte, pois nada máis agradecer, por suposto, aos creadores. Sei que aquí hai pezas importantes e que tamén Ramón ten moitísimas pezas guardadas e coleccionadas na súa fundación e que nos dan a oportunidade sempre que expone a seguir pois desfrutando delas, pero se me permiten a Carmen Touza pois pola obra que tamén nos trae e nos fai disfrutar aquí, tanto da obra do Paco como deste cuadro maravilloso, polo menos para mí, que encántame, e tamén pois invito, esta residencia é para todos, para todas as creadores e creadoras que si queren facernos disfrutar, darlle tamén a oportunidade de persoas que queran tamén aprender e ter esa oportunidade de interactuar entre uns artistas e outros, pois que mellor espazo que este. Son 3 pisos que teñen aquí ao final pois a mostra final, pero que nos outros pisos pois temos a residencia con distintas habitacións para poder facer a súa estadía tranquilamente, e despois todo o complemento que temos como é o auditorio, o conservatorio, o museo e todas as posibilidades que complementamos con este edificio. E xa para rematar, pois agradecer, como sempre, ao diputado, o amigo, alcalde de Cerdedo Cotobade, un diputado de Cultura que ten aínda 35 anos e que leva xa máis de 12 anos gobernando o seu concello e que ten moitísimo mimo pola arte, pola cultura e todo o que podamos seguir aprendendo e aproveitando, pois de agradecer tanto á Deputación de Pontevedra e xa para finalizar a Fundación Andante. Moitísimas gracias.